O Concello de Noia recibe 150.000 euros para a cofinanciación da construcción do polideportivo en Bergondo o alcalde de Noia, Santiago Freire, mantivo unha reunión co Conselleiro de Cultura durante a Cal e solicitou á Consellería a realización de melloras en centros educativos. Pero, ademais, o recedor destacou unha importante nova, a chega recentemente recibida de 150.000 euros para o novo polideportivo en Bergondo, que se ven a sumar as obras a realizadas nos colesios de Bergondo e Felipe de Castro, onde se renovaron dependencias en infantil, baños e aulas, entre outras cousas e mantivemos fai uns días tamén unha xuntanza co Conselleiro de, de Cultura e Educación e fundamentalmente para trasladar unha serie de melloras necesarias en distintas instalacións educativas, en distintos centros educativos tendo presente que acaba de facerse efectivo por parte da Consellería de, de Educación unha aportación de 150.000 euros ao Concello para e, cofinanciar a construcción do novo polideportivo en Bergondo e tendo presente que se fixeron no Colexio Público de Bergondo e tamén no da Barquiña unha serie de melloras, fundamentalmente as máis cuantiosas están centralizadas no, no colexo de Bergondo no Felipe de Castro, de tal xeito que supuxo unha remodelación de varias dependencias tanto na, na zona de infantil como remodelación en determinados aseos e baños, e, en determinados espacios de xogo, aulas e demais. E, O resedor noies aproveitou para preguntarlle ao conselleiro polo informe de patrimonio que se precisa para a aprobación definitiva do pesón, xa que recentemente foron emitidos con carácter favorable os informes de portos e fomento. O conselleiro dixo que están a analizar os técnicos e será emitido coa maior premura. Agardan que arredor dun mes e medio quedaban pendientes eh, tres informes o informe relativo a Portos de Galicia o relativo ao Ministerio de Fomento por un, por un tema de comunicación e tamén eh, o, o relativo a patrimonio os outros dous xa están emitidos e son favorables e a día de hoxe eh, queda eh, pois a emisión dese informe definitivo por parte de patrimonio o conselleiro o que nos trasladou unha reunión e eh, que estaban analizando por parte dos servicios técnicos provinciais e eh, que intentarían que fose ca maior premura Posible. falouse de eh, un tempo máis ou menos de, de un mes e medio para que poda estar evacuado ese informe e que iban a tratar pois, de asilizar o máximo posible dentro, de, dentro das posibilidades tendo presente que e, a elaboración desos de informes pois, corresponde aos servicios técnicos e tamén dependendo do número de, de plan xerais que están pendientes de informar e, e dos técnicos disponibles para e, emitir eses informes pois, a premura e, pode ser máis maior menor. Unha vez emitido se as condicións son favorables, este informe será remitido á Secretaría Seral de Urbanismo, que ten tres meses de prazo para remitir informe definitivo.